pouco unha condición natural do ser humano, dendo meu punto de vista irresponsable por parte de un dirigente político, confundimos de xeito intencionado que a corrupción conxuntural da corrupción estructural. É evidente que a corrupción conxuntural é inherente a calquera organización humana. Naide pode evitar que haxe unha persoa, evidentemente, que cometa delitos de calquer tipo en beneficio propia. Pero sí se pode evitar a corrupción estructural. E iso é o que ten que preocupar a un goberno. E o problema é, o problema que ten o Partido Popular non é un problema de corrupción conxuntural, é un problema de corrupción estructural que afecta a súa xénese dende o seu orixen e que se manifesta en todas as súas vertientes, na vertiente institucional, pero tamén en calquer ámbito de funcionamento do partido que funciona como unha entidade cun fin evidentemente mafioso e en beneficio propio. Por suposto, e na súa intervención se deixa ver claramente, vostede non está preocupado polos efectos da corrupción sobre a cidadanía. Vostede está preocupado polos efectos que a corrupción ten no Partido Popular. E por eso presenta esta medida como un simple lavado de cara, que son cousas moi diferentes. Ante un problema de corrupción estructural, o que fan falta son medidas de carácter estructural. Pero difícilmente podemos falar en rigor sobre a opinión que ten das medidas necesarias que son necesarias tomar para a loita da corrupción dende o punto de vista do Partido Popular, porque vostede falou moi pouco da reforma. Esa é a realidade. Fixo unha intervención pseudofilosófica, pero falou moi pouco sobre o contido desta reforma. Pouco sobre unha reforma que é tremendamente pobre. O que reflexa a tremenda pobreza da proposta, mesmo da proposta original, é o importante número de emendas que o propio grupo promotor do texto fixo, 35 emendas sobre un texto original que tiña un artigo único que modificaba 29 apartados. Máis emendas que o propio texto, que os propios apartados do texto original. Porque se tiña que enriquecer un texto que era evidentemente ineficaz e carente de utilidade para mellorar as funcións de Consello do Consello de Contas, como sigue sendo na actualidade. Que hai melloras despois deste trámite? Hombre, algún así, solo faltaba tamén que non se conseguira incorporar ninguna mellora. Tamén a través da aceptación de alguna emenda? Pois sí, tamén a través da aceptación de alguna emenda, solo faltaba. Pero, dende logo, non se acometen os cambios que son necesarios para facer do Consello de Contas unha ferramenta eficaz na loita da corrupción. E tampouco se ve acompañada esta reforma do Consello de Contas de outras medidas no eido judicial que son as verdadeiramente necesarias. Polo que respecta, e xa para rematar, as emendas dos grupos da oposición, evidentemente nos vamos a manifestar o noso apoio xenérico, poderíamos entrar a un debate, pero dificilmente podemos entrar agora un debate cando en todo o proceso de ponencia non o hubo, porque realmente non se deu oportunidade de entrar a debatir as propostas realmente importantes da oposición. E ademais coincidimos en tres aspectos fundamentales destas emendas. A maior parte delas falan precisamente de apuntalar os medios e os recursos do Consello de Contas, algo que nos defendemos dende un inicio. Tamén apoiamos as emendas dirixidas a mellorar, a garantir a independencia do Consello de Contas e da estabilidade dos seus traballadores. Nese sentido, imos apoiar as emendas da oposición, pero de pouco servirá porque, como decíamos, o Partido Popular introduciu esta reforma cunha única finalidade, que é vender fume e trasladar esa idea de regeneración democrática imposible nun partido que ten un problema de corrupción absolutamente estructural e que, polo tanto, a principal medida de regeneración democrática sería que deixara o goberno e convocara eleccións dende xa. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.